Como en cada edición, moitos rostros coñecidos deixanse ver polo Paseo da Calzada. Quen repetiu este ano a súa visita á Festa do Albariño foi o conselleiro de Educación. Román Rodríguez destacou o éxito da cita. É unha actividade de primeirísimo nivel que ano a ano se mantén e todos desexamos que sexa unha festa que, de algún modo, poida ser un escaparate, un escaparate magnífico de Cambados, do conxunto das Rías Baixas e, por suposto, de Galicia. Para o responsable de Cultura na Xunta de Galicia, a Festa do Albariño de Cambados supón un éxito en 3 niveis completamente diferentes: o apoio aos agricultores, a promoción cultural e a atracción turística. Ten unha variable económica de primeirísimo nivel, xa que é un apoio fundamental para os produtores e para os agricultores da comarca, do conxunto de Galicia, cun produto excepcional como é o albariño, como é a DO Rías Baixas. En segundo lugar, é tamén un feito cultural de primeirísimo nivel. Cada vez máis en Galicia e no conxunto de España a cultura do viño ten máis forza, ten máis relevancia, ten máis importancia. E en terceiro lugar tamén a potencia turística e a atracción turística que ten esta feira. Son varios días de festa, varios días de atracción turística, varios días tamén de promoción cultural. En definitiva, é unha actividade de primeirísimo nivel.